O acto de nomeamento de suizas e suíces honorarios do Couto Misto converteuse nunha celebración da singularidade histórica deste territorio rallano. Como cada ano, a comitiva formada polos homes de acordo, os premiados, autoridades e membros da asociación rematou no adro da igrexa cunha ofrenda floral o derradeiro suíz do Couto Misto. Benvidos e benvidas sexan a esta igrexa de Santiago de Rubiás, un lugar onde cada ano nos reunimos para renovar o vínculo coa historia e con estas terras, coa historia singular do Couto Misto. Como lles decía antes, nos acompaña unha presidencia do acto que eu quero presentarlles agora mesmo, don Miguel Santalices Vieira, presidente do Parlamento de Galicia, dona Carmen Eiro Bouza, fiscala superior de Galicia, don Luís Menor Pérez, presidente da Deputación Provincial de Ourense, don Valentín García Gómez, secretario xeral da Lingua da Xunta de Galicia, don Aquilino Valencia Salgado, alcalde do Concello de Calvos de Randín, e don José Antonio Feijóo Alonso, alcalde do Concello de Baltar. Moitas grazas pola súa presenza. Históricamente, no Couto Misto, os homes de acordo representaban a autoridade moral das comunidades de Santiago, Rubiás e Meaus. A eles correspondíalles gardar a memoria común, custodiar as normas compartidas e conservar as chaves do arcón no que se preservaban os documentos dunha forma singular de autogoberno. O arcón é, pois, a representación da palabra dada, da confianza entre veciños e veciñas, da autoridade compartida e da continuidade histórica dun territorio que soubo facer da convivencia unha maneira propia de vivir. Por iso, como manda a tradición, serán os homes de acordo os encargados de traer dende a sancristía o arcón e abrilo con cada súa chave. Por favor. Don Cesario González Veloso, é vostede home de acordo de Santiago de Rubiás? Sí. Está vostede de acordo en abrir coa súa chave unha das pechaduras do arcón? Sí. Proceda, por favor. Non quero cá coisas armadas no ar. Non quero cá coisas armadas no ar. Don Perfecto Rodríguez Jardón, é vostede home de acordo de Meaus? De Rubiás, perdón? Sí. Está vostede de acordo en abrir coa súa chave unha das pechaduras do arcón? Sí. Proceda, por favor. Armadas no ar, armadas no chão. Armadas no ar, armadas no chão. Passarinho, trigueiro, salta cá. Don Sergio Álvarez Álvarez, é vostede home de acordo de Meaus? Está de acordo en abrir coa súa chave unha das pechaduras do arcón? Proceda, por favor. Aquí para o meu lado, numa cadeirinha de pau encarnado. Numa cadeirinha de pau encarnado. Pois ben, unha vez aberta a arca, que é a que representa toda esta historia que hoxe celebramos, iniciamos esta celebración, lembrando que estes símbolos son a memoria dun territorio que se recoñece na súa historia para seguir construindo o presente, pero tamén o seu futuro. Ten a palabra agora o presidente da Fundación, don Xosé González Martínez. Amigas e amigos, hai ben anos que iniciamos a aventura de recuperar para a historia o Couto Misto. E isto foi grazas a unha persoa excepcional, unha persoa que sen que o seu esforzo, o seu empeño e o seu traballo non se tería feito. E é Luís Manuel García Mañá. Decía que, dende que creamos a asociación dende entón, sen pararnos, desenvolvemos un labor continuo e, sobre todo, imaginativo como unha das maneiras máis eficaces para os que os veciños destas terras se sentisen orgullosos das súas orixes.
e que, a súa vez, sexan referencia para que outras xentes os admiren por seren herdeiros dunha historia senlleira tan peculiar e única en Galicia. Reivindicamos a existencia do couto mixto en todos os parlamentos, no noso, no do Estado, no Congreso, no Senado, sendo Luís García Mañá senador. No Parlamento de Cataluña hai un deputado que é de Randín, Mario García, que hoxe non está aquí, en Lisboa e no Parlamento Europeo. Fixéronse decenas de documentais que agora están polas redes sociais e que axudaron a que o couto mixto se coñeza en todos os confíns do mundo. Escribíronse libros de distinta temática, inspirados aquí no couto mixto, sendo o máis senlleiro, como dixen antes, e reitero unha vez máis, o de Luís Manuel García Mañá. Pero tamén o de Rodríguez Cuz, que nos acompaña, Máximo Salinas, que foi presidente da asociación e que xa morreu, Ribeiro Coello, un escritor de Xinzo, Paulo Godiño, un antropólogo de Lisboa, Manuel Taboada, que xa morreu, fillo do etnógrafo Taboada Chivite, o padre Antonio Fontes, que non o vexo por aquí, Méndez Ferrín, Bento da Cruz, que tamén foi membro da asociación, que xa faleceu, Antón Piñeiro, de Celanova, e moitos máis que agora non vou enumerar, pero que é unha nómina grandiosa de xente que puxo ao descoberto unha realidade xeográfica e histórica que permaneceu durante moitos séculos esquecida. Celebramos tamén cursos universitarios en colaboración coas universidades de Vigo e Alto Miño, onde tivemos a posibilidade de debater con xentes dun lado e do outro sobre diversos aspectos, todos pivotando no couto mixto. Participamos en programas de televisión, emisoras de radio, para difundir a existencia de Santiago de Rubiás e Meaus. Publicáronse centos de artigos en todos os medios de comunicación, en Galicia e fora de Galicia. Puxemos en valor a ruta ecoturística do Camiño Privilexiado, recuperamos os frescos da sancristía desta igrexa, inmortalizamos nunha peza de bronce, que xa todos puderon ver aí, a figura recreada por Luís García Mañá de Delfín Modesto Brandón, que foi o derradeiro xuíz do couto mixto. Esa peza é do gran escultor José Molares. Creamos o que podemos dicir un auténtico colexio de xuíces do couto mixto. Algúns xa morreron, como dixen, pero todos os demais actúan como auténticos valedores deste patrimonio material que hoxe nos congrega aquí. Armando González escribiu a letra do himno do couto mixto que tan virtuosamente canta María do Ceo. Incorporamos a Asociación de Amigos do Couto Mixto a persoas de diversa valía intelectual e profesional porque era a mellor maneira de trasladar ao mundo a existencia dun microestado. O próximo obxectivo é acadar que se declare o couto mixto territorio histórico, tal e como está establecida tal denominación na Lei do Patrimonio Cultural de Galicia. Con esta denominación, estas terras e os seus habitantes serán os beneficiarios da protección contemplada por esta legislación. Para iso, apelaremos ao señor presidente da Deputación a que someta ao Pleno Corporativo a moción que enviaremos en breve e que poidamos vela aprobada e que a propia Deputación inste a Xunta de Galicia a iniciar os trámites pertinentes para que se declare territorio histórico. Con estas medidas creo que fomos redondeando un pouco a idea de que esta terra ten que estar protexida socialmente, culturalmente, intelectualmente, institucionalmente e que debe estar recoñecida alá onde poidamos. Como cada ano contamos cunha das voces máis sentidas
e máis queridas da música galega e portuguesa. Falo de María Doceo, que nos acompaña, suíza honorario do Couto Misto dende o ano 2010, que xunto cos seus músicos Alex e Xosé Salgado volve unir estas dúas beiras da ralla. Imos escoitala. Galiza docemente está ollando o mar, ten vales e montañas e terras para labrar, ten portos mariñeiros, cidades e labregos cargados de traballo, cargados de trafegos. Galiza é unha nai velliña e soñadora, na voz da gaita rise, na voz da gaita chora. Galiza é o que vemos, a terra, o mar, o vento, mas a outra Galiza que vai no sentimento. Galiza é unha nai velliña e soñadora, na voz da gaita rise, na voz da gaita chora. Galiza somos nós, a xente máis a fala, se buscas a Galiza en ti tes que atopala. O tempo avanza sen pausa, inexorablemente, e por iso compre sumar novas voces e novas enerxías que axuden a manter vivo o camiño iniciado hai xa moitos anos por outras persoas. Se ano pasado entraron a formar parte da asociación Manuela Valencia, Inés Vázquez ou Carmen Eiró Bouza, que hoxe nos acompaña na presidencia, damos hoxe un novo paso con a incorporación da doutora Olalla Quintairós Veloso. Olalla representa a esas xeracións de mulleres formadas, sensibles e comprometidas coa recuperación dun territorio que senten como propio. Sempre viviu en Calvos de Randín e mantivo un vencello familiar fondo con estas terras, pois, como ela me dixo, o seu avó materno era natural de Santiago de Rubiás dos Mistos. Ten a palabra agora e pídolle para ela un caluroso, ugarimoso aplauso de benvida. Eu son Olalla e síntome unha descendente por parte materna do que hoxe hai 162 anos da súa existencia foi o Couto Misto. Para min é unha emoción enorme atoparme aquí na Igrexa de Santiago, neste templo, donde os meus antepasados foron bautizados, casaron e tiveron as ceremonias dos seus pasamentos. Nesta igrexa, no seu adro, desenvolveronse os actos máis importantes da historia do Couto,
Por iso quero agradecer aos amigos do Couto Misto que ano tras año non veñen traballando pola recuperación da memoria deste territorio. Luís, Pepe, Carmen, Carlos, gracias por seguir aí, por xuntar a todos e todas as mistas a recuperar a nosa memoria. Dende pequena sempre escoitei aos meus pais, a miña tía Belén, os meus amigos Manuel, Luz, Ángeles, Manolo, Alberto, ter longas conversas sobre o Couto Misto, conversas que se perdían baixo a néboa do misterio, o misticismo e a tristura pola ausencia dos que xa non están. Crecín asomándome á mesa onde meu pai e miña tía divagaban entre follas, escritos, mapas, cando alá polos anos 90 fixeran a primeira exposición naquele Expolimia e me contaban, mentres a miña curiosidade os interrumpía co tío, que era iso do Couto, a importancia desta arca, e narraban historias que sempre me quedarán na memoria da vida de algúns veciños e familiares. Co tempo fun entendendo que o Couto foi unha maneira de vivir, un xeito harmónico na interpretación da realidade amparada por a singularidade dos seus privilexios. Como di Manuel Cortés, na cadea de serras polos que se alonga a raia seca entre Galicia e Portugal, existía un territorio senlleiro onde a democracia directa era práctica íntegra e sutillaba os aliceres dunha comunidade humana, igualitaria e fraternal, con alta marxe de autogoberno que soñou cun futuro soberano. Se ollamos cara ao sur, do río Salas, o relevo empúrranos cara a raia na busca do horizonte, como se quixera fundirse nunha aperta eterna. Mais alá do Monte Agudo, de repente a orografía descansa e déixanos nas terras onduladas e case chairas de chelo. Estamos nos terreos que quedan do que un día foi o Couto Misto. Aquí, portugueses e galegos seguen compartindo os aproveitamentos dunha superficie de 110 hectáreas e delimitados dende a liña da fronteira da Pedra da Silva, Pedras de Malrandín, Penedo do Seixo, Fonte da Buz, ata Porto Cancelos, por uns marcos coas iniciais CM, Couto Misto. Dende a extinción do Couto, os veciños de Rubiás e de Santiago seguiron aproveitando as leñas, pastos e estrumes xunto aos povos portugueses de Sabucedo e Mourille. Mais isto non sempre foi fácil. Moitas veces, os intereses dos veciños voltábanse enfrentados e os dereitos había que defendelos alí, en riba, no terreo. Estes dereitos foron transmitidos de xeración en xeración e os veciños do Couto sempre se sentiron lexitimados pola acta do Tratado de Límites de 1906, a mesma que lles permite hoxe en día cobrar un canon polos aeroxeneradores ali ubicados. Pero lá en riba non sempre reinaba a lei, moitas veces os veciños de Rubiás e Santiago tiñan enfrentamentos cos veciños portugueses á hora de disfrutar deses aproveitamentos. Algúns deses veciños están vivos e temos a posibilidade aínda de poder escoitar o seu relato, unha fonte viva de información. De novo dou as grazas por permitirme falar neste acto con todo o agarimo co que me acolle a miña terra, sentíndome parte de todas as lembranzas e as historias que siguen presentes nesta igrexa e nas súas xentes, as xentes como os verdadeiros partícipes, todos eles empapados da riqueza que nos dá o sentimento de pertenza e o orgullo do noso, o orgullo de sentirme mista. Diana González é xuíza honoraria do Couto Misto desde o ano 2022. Cineasta, promotora e divulgadora cultural e fundadora e presidenta da Raya Creativa, asociación que promove iniciativas culturais e artísticas vinculadas ao territorio fronteirizo, como é o proxecto expositivo Transfronteiriza, que agora mesmo está desenvolvendo en colaboración co Museo do Pobo Galego. A súa trayectoria destaca pola capacidade de achegarse ás persoas e ás historias de fronteira cunha ollada sensible e comprometida, facendo do documental unha ferramenta para preservar a identidade do espazo común existente entre os dous povos, Galicia e Portugal. Será ela quen dé a lectura a acta de concesión destes títulos honoríficos. Obrigada, Carme Vaquero, por todo o que fas. Procedo á lectura. Sendo as 12:30 horas do día 28 de marzo de 2026, reúnense no edificio do Liceo de Ourense os membros da Asociación de Amigos e Amigas do Couto Misto, Xosé González Martínez, presidente,
Luis Manuel García Mañá, presidente honorífico, Cesario González Veloso, home de acordo de Santiago de Rubias, Sergio Álvarez Álvarez, home de acordo de Meaus, Perfecto Rodríguez Jardón, home de acordo de Rubias, Alberto Cuquejo González, vogal, Xosé Manuel Cid, vogal e director da Academia das Ciencias Sociais do Couto Misto, José Rodríguez Cruz, vogal, Carlos Varela García, vogal, Xoan Ignacio Fonseca Moretón, vogal, Manuela Valencia Veloso, vogal, Tamara González Cuquejo, vogal. Excusa a súa asistencia Inés Vázquez González, actuando de secretaria da Asociación Carme Vaquero. Despois de valorar as múltiples propostas presentadas, acordan conceder os títulos honoríficos de xuíces e xuizas do Couto Misto na edición do ano 2026 a Asociación Mulleres Rurais Arraia, de Baltar, pois constitúe un exemplo valioso de asociacionismo femenino comprometido coa dinamización social do rural, coa convivencia veciñal e a participación activa das mulleres na vida comunitaria. A través de actividades culturais, sociais e educativas, a asociación ten contribuído de maneira activa á cohesión social e á valorización do papel das mulleres na sociedade rural, así como a transmisión dos valores identitarios do territorio onde asentan. A súa entrega, arraigo e capacidade de mobilización converten a esta entidade nun axente esencial para a conservación da memoria viva deste espazo histórico. Méritos que afan merecente do título honorífico de xuizas honorarias do Couto Misto en recoñecemento a unha traxectoria en prol da comunidade e o compromiso cos valores que definen o espírito do territorio onde desenvolven as súas actividades. A Xurxo Lobato, unha das figuras máis sombranceiras da fotografía galega contemporánea, cunha traxectoria profesional de especial relevancia no fotoxornalismo e na divulgación do patrimonio cultural. Académico numerario da Real Academia Galega de Belas Artes, Premio Ortega y Gasset de Fotografía no ano 2003 e Premio da Cultura Galega no ano 2020. A súa obra destaca polo rigor documental, a sensibilidade artística e compromiso co país. No libro O Couto Misto, unha república esquecida, editado no ano 2005, contribuír a construir a memoria visual deste territorio singular e das súas xentes, fixando en imaxes a identidade dun espazo histórico de fonda significación para Galicia. Pola forza perdurable do seu relato visual e pola súa achega á proxección cultural da singularidade destes territorios arraianos é merecente da distinción honorífica de xuiz honorario do Couto Misto. A Marco Franco Neves, escritor, docente e divulgador. É unha das figuras máis recoñecidas na difusión da lingua portuguesa como vínculo de unión entre comunidades. No seu libro O galego e o portugués son a mesma lingua. Analiza a relación entre ambas, reflexionando sobre os seus séculos de separación política deron lugar a dúas linguas diferentes ou se continúan a ser variantes dunha mesma realidade lingüística. A súa traxectoria encaixa de maneira natural cos valores históricos e culturais que representa o Couto Misto, o encontro entre povos veciños, a convivencia entre identidades e a consideración da diversidade lingüística como un patrimonio compartido. Polo seu labor en favor do coñecemento e da valorización das linguas portuguesa e galega, así como pola súa capacidade para fortalecer as pontes culturais entre os dous países, considérase plenamente merecente da distinción honorífica de xuiz honorario do Couto Misto. Acórdase así mesmo que a data de realización do acto de nomeamento sexa o día 4 de xullo de 2026, sábado, ás 12:30 da mañá, na Igrexa de Santiago de Rubias. E non habendo máis asuntos que tratar, levántase a xuntanza sendo as 14:35 horas do día, indicado no encabezamento do que se dá fe, asinando a presente acta. Tamara Cuquejo é unha muller fondamente comprometida coa recuperación da memoria do Couto Misto, algo que coñece ben dende nena porque aprendeu na casa da man do seu pai, un Cesario, un dos homes de acordo. A súa traxectoria está vencellada á vida rural e ao esforzo das mulleres, representando esa continuidade entre xeracións que permite manter vivo este legado singular do Couto Misto. Será ela quen faga a louva da Asociación Mulleres Rurais Arraia de Baltar. É unha honra poder tomar a palabra neste lugar tan especial para render homenaxe a un colectivo que representa, ca súa entrega diaria, os valores que dende hai séculos identifican ao Couto Misto.
O Couto Misto foi moito máis que un territorio singular. Foi un exemplo de liberdade, de convivencia, de solidaridade e de respeto pola comunidade. Uns valores que non pertencen só á historia, senón que seguen vivos cada vez que as persoas anónimas deciden dedicar parte do seu tempo a mellorar a vida dos demais e fortalecer os vínculos entre veciñas e faer medrar os seus povos. Ese espírito de compromiso e de servizo á comunidade reflítese hoxe nas mulleres rurais da Ralla de Baltar, protagonistas desta merecida homenaxe. Nacida da iniciativa dun grupo de mulleres comprometidas coa súa terra e coa súa xente, a asociación converteuse co paso dos anos nun referente da dinamización social do municipio. O seu traballo constante, realizado sempre desde a proximidade e o voluntariado, fixo posible que moitas persoas atopasen un espazo onde compartir, aprender e sentirse acompañadas. Ao longo de todo o ano desenvolven un amplo programa de actividades orientadas á formación, á saúde, ao benestar e á convivencia, como charlas, obradoiros, excursións, encontros, bailoterapia e moitas outras iniciativas que fan da asociación un verdadeiro motor social, creando oportunidades para participar, para faer comunidade e para demostrar que un rural vivo construíse con implicación das persoas. Nun momento no que moitos povos afrontan o reto de despoboamento e de soidade, asociacións como esta lembran que o futuro do rural tamén depende da capacidade de unir as persoas. Porque un pobo non se vive só das súas rúas e dos seus paisaxes. Vive, sobre todo, da xente, que decide implicarse, organizar, colaborar e tender a mans aos demais. Esta logo tamén unha homenaxe a todas as mulleres que nos precederon, mulleres que co seu traballo silencioso sostiveron as familias, cuidaron da terra, conservaron as tradicións e fixeron posible que hoxe sigamos orgullosos da nosa identidade. O labor das mulleres rurais da Ralla recolle ese legado e dalle continuidade adaptando aos novos tempos sen perder nunca a súa esencia. E se hai unha maneira especialmente fermosa de manter viva esa herdanza é a través da cultura. Por iso quero facer unha especial mención ao grupo de pandereiteiras As Xeitosiñas de Baltar, nacido no seo da asociación. O que comezou como unha iniciativa das propias mulleres rurais da Ralla foi medrando ata converterse nun grupo interxeracional no que hoxe tamén participan homes unidos todos eles polo mesmo obxectivo: conservar, compartir e levar con orgullo a música tradicional galega. Coas súas voces, co son das pandeiretas, ca alegría que transmiten en cada actuación, as xeitosiñas levan o nome de Baltar alá por onde van, demostrando que as tradicións siguen vivas cando hai persoas dispostas a coidalas, a transmitilas ás novas xeracións. Por todo iso, por toda a súa traxectoria, polo seu compromiso coa comunidade, pola súa capacidade para unir persoas, por promover a participación, por cuidar das nosas tradicións e por representar os valores que inspiran o Couto Misto, considero plenamente merecido o nomeamento de mulleres rurais da Ralla de Baltar como xuízas honorarias do Couto Misto. Parabéns por este recoñecemento. Que este nomeamento sexa tamén un homeaxe a todas as mulleres que desde a humildade e xenerosidade fixeron que e seguen facendo posible que o noso rural continúe sendo un lugar de encontro, de identidade e de esperanza, porque mentre existan persoas como a vós dispostas a cuidar da terra e da súa xente, o espírito do Couto Misto tamén seguirá vivo. O título honorífico de Suízas Honorarias do Couto Misto foille entregado polo alcalde de Baltar, don José Antonio Feijóo Alonso, recollendo o diploma e a chave a presidenta da asociación, dona Virginia Pereira Lorenzo, facéndolle entrega da insignia da asociación don Sergio Álvarez Álvarez, home de acordo de Meaus. En nome da Asociación de Mulleres Rurais da Ralla, queremos expresar o noso máis sincero agradecemento pola concesión da distinción honoráfica de xuíces honorarios do Couto Misto. Recibimos este recoñecemento con enorme orgullo e emoción. Para nós supón non só unha honra, senón tamén un impulso para continuar traballando na dinamización do medio rural, na defensa do papel das mulleres e na preservación da nosa entidade memoria colectiva. Este premio pertenece a todas e a cada unha das mulleres que forman parte da nosa asociación, que día a día, co seu esforzo, compromiso e ilusión, fan posible que o rural siga vivo, activo e cheo de futuro.
Grazas por valorar este esforzo colectivo e por darlle visibilidade. Comprometémonos a seguir contribuindo e desenvolvemos social e cultural a nosa contorna, mantendo vivos os valores que nos unen como asociación. Grazas, amigos e amigas do Couto Misto, Asociación Mulleres Rurais da Raia. Carlos Varela García é fiscal da Fiscalía Superior de Galicia e irmandiño da asociación desde os primeiros tempos. A súa trayectoria profesional estivo vencellada á relación con Portugal en asuntos xurídicos relacionados cos incendios, o territorio e a cooperación entre administracións públicas. Será el quen faga a louva de Xurxo Lobato, fotógrafo cunha longa trayectoria ao servicio da memoria visual de Galicia. Hoxe temos aquí a alguén que leva toda a vida mirando, pero mirando de verdade, porque non é o mesmo ver que mirar, e iso sábeo ben Xurxo Lobato. Nado na Coruña no 56, comenzou moi novo coa cámara ao lombo, cando facer fotoxornalismo en España aínda tiña moito de aventura. E pouco a pouco foi convertendo esa mirada nunha forma de contar o mundo, non só Galicia, senón tamén o que pasa máis alá, pero sempre cun selo moi propio, humanidade, compromiso e unha certa teima por non quedar nunca na superficie. Moitos coñecédelo polo seu traballo en La Voz de Galicia, onde estivo décadas e chegou a ser unha referencia absoluta de fotoxornalismo. Outros polas súas fotos do Prestige, que deron a volta ao mundo e lle valeron o premio Ortega y Gasset. Pero seguramente todos o recoñecemos por algo máis difícil de explicar, esa capacidade de capturar a alma das cousas, das persoas e dos lugares. Porque Lobato non só fai fotos, construye memoria. Ten retratado Galicia enteira, as súas xentes, os seus oficios, os seus silencios, e tamén ese territorio simbólico que ás veces esquecemos, pero que segue aí agardando a ser contado. Non por casualidade publicou libros, comisariou exposicións e mesmo levou a fotografía ao ámbito académico como membro da Real Academia Galega de Belas Artes. E hoxe, de alguna maneira, pechamos un círculo moi especial, porque quen leva anos documentando historias, recuperando identidades e iluminando recunchos esquecidos, recibe agora un recoñecemento que ten moito de xusticia poética, ser nomeado Suízo Honorario do Couto Misto. Por iso é tan importante o traballo das persoas que decidiron volver mirar cara a él, miralo con curiosidade, con respeto e con vontade de compartilo cos demais. Esas dúas persoas están aquí, Luís García Mañá e Xurxo Lobato. Luís García Mañá leva décadas investigando, escribindo e divulgando a historia do Couto Misto. Gracias ao seu rigor, paixón, moitos descubrimos que detrás daquela lenda había unha realidade histórica extraordinaria. Poderíamos dicir que el foi quen puxo as palabras e Xurxo Lobato puxo a mirada. Porque Xurxo non se limita a sacar fotografías. Quen recoñece o seu traballo sabe que cada imaxe conta unha historia. Non busca só a beleza do lugar, busca a súa alma. Retrata as persoas, a paisaxe, os silencios, a memoria que permanece agochada nas pedras e nos camiños. Ten esa rara capacidade de facer que a fotografía non sexa un punto final, senón o comezo dunha conversa. No libro dedicado ao Couto Misto, prodúcese unha desas unións que parecen naturais, o historiador e o fotógrafo, a palabra e a imaxe, a investigación e a emoción. Gracias a esa colaboración, o Couto Misto deixou de ser só unha terra para especialistas e converteuse nun patrimonio compartido por todos os galegos. Por iso, este nomeamento como Suízo Honorario do Couto Misto non é simplemente unha homenaxe á súa brillante trayectoria como fotógrafo, é tamén un agradecemento por contribuir a preservar e difundir a memoria deste territorio singular. Hoxe, o Couto Misto incorpora simbólicamente entre os seus suíces honorarios a quen tanto fixo por perpetuar a súa memoria coa forza da imaxe. É unha forma de dicirlle que esta terra tamén é a súa, e que do mesmo xeito que el axudou a facer máis grande o Couto Misto, aos ollos de Galicia e do mundo, o Couto Misto quere facer público o seu agradecemento. Querido Xurxo, grazas pola túa mirada, pola túa sensibilidade e polo inmenso patrimonio visual que nos deixas.
Grazas tamén por compartir con Luís García Mañá un proxecto que xa forma parte da historia contemporánea do Couto Misto. É unha honra darche a benvida como xuíz honorario deste territorio único. Benvido á familia do Couto Misto. O título honorífico de xuíz honorario foi entregado por don Luís Menor Pérez, presidente da Deputación Provincial de Ourense, entregándolle a insignia da asociación don Perfecto Rodríguez Jardón, home de acordo de Rubiás. No ano 2004 recibín unha chamada do querido Luís García Mañá para que ilustrara o seu texto do Couto Misto na publicación que tiña previsto publicar Edicións Xerais. Para min foi un descubrimento, en parte, a existencia do Couto Misto. Naquel intre, a miña vida profesional estaba a cambiar e ese proxecto encaixaba perfectamente por onde eu quería transitar. Eu conocí a García Mañá na súa doble condición de relevante escritor e máis de eficaz comisario xefe na época de Vigo, onde tiñamos colaborado máis dunha vez. O reto asumino con ilusión. Falei con Manolo Bragado, director da editorial daquelas, e coincidimos nas características da publicación. Aconselleime co diseño gráfico que fixo Xosé Díaz, aventaxado alumno de Luís Soane, co que eu habitualmente traballaba nos proxectos de exposicións e libros. E alá fun, ou alá viñen, no mes de novembro do ano 2004 a retratar o Couto Mixto. Por certo, cunha pequena cámara con menos megas do que hoxe tería calquer teléfono móvil, porque compre lembrar que as fotos non as fan as cámaras, senón o ollo, a mirada, como ben dixo Carlos Varela. Eu buscaba a luz outonal, cálida, morna, de fin do esplendor do verán, coa chegada do outono, para retratar este espazo que tamén tivo o seu esplendor, mais xa estaba na decadencia. Cando queremos comunicar con fotografía, a luz é a esencia da narrativa. Non esquenzamos que foto más grafía etimolóxicamente provenen do grego e significa escribir con luz, fotografos. Un proxecto fotográfico destas características implica ter unha narrativa previa. Non hai fotos do Couto Misto cando existía como tal. Entón eu o que fixen foi retratar o espazo, o territorio, os cidadáns, o camiño privilexiado, a vida como é hoxe en Santiago, en Rubiás, en Meaus, tamén en Tourén, en Randín, en Montalegre. E, por suposto, os símbolos que o definen, a arca, as tres chaves, os xuíces honorarios, os tres guardiáns da arca, en fin, unha crónica visual para mellor conocer o querido Couto Misto. E tamén unha parte desa Galicia que vai esmorecendo, esa parte de Portugal que sempre nos sorprende polo ben que mantén e conserva o seu patrimonio. Lembro días de xiadas, con temperaturas de menos de 10 grados, a boa acollida dos veciños, Cesario entre eles, as conversas con aquel crego novo, os homes de acordo, a Xosé de Rubiás, a Sergio de Meaus, a Cesario de Santiago. Penso que no libro Couto Misto, Unha república esquecida, o diálogo do texto e as imaxes axudan a comprender mellor esta república que non queremos que se esqueza. É un libro do que estou moi orgulloso, pola colaboración cun escritor que admiro moito, Luís García Mañá, por recuperar unha parte da nosa historia e por reivindicar unha república, esa forma de Estado, a única que penso pódese calificar como democrática. O denomearme xuíz honorario nestes tempos que soportamos xuíces singulares vai implicar pola miña banda que intentarei ser un xuíz non singular.
Este nomeamento, a miña persona, penso tamén que é importante para a fotografía. Estamos vivindo momentos de esplendor, momentos co vento a favor da fotografía. Aí está o homenaxe continuo que estamos facendo a José Suárez no Día das Artes Galegas. Aí están cantidad de fotógrafos galegos en estes momentos recibindo premios. Aí está Ourensán Brais Lorenzo, aí está Óscar Corral, aí está Amador Lourenzo, aí está o brillante traballo de Outomuro, tamén Ourensán. É dicir, vivimos, parafraseando, 1000 primaveiras para fotografiar. En fin, gracias polo nomeamento, non me quero estender, e que viva a República do Couto Mixto. Manuela Valencia é irmandiña da asociación desde o ano pasado. A súa presenza suma coñecemento e compromiso a un proxecto colectivo que procura fortalecer vínculos, tal como decía antes, entre Galicia e Portugal. Está fondamentada encellada ao Couto Mixto, xa que a súa nai naceu aquí en Santiago. Ela achegarános a figura do escritor Marco Neves, un autor que entende a lingua como lugar de encontro para o diálogo entre os povos. Nun lugar como este, cargado de historia, de memoria e de simbolismo, ten un valor especial recibir hoxe a Marco Antonio Franco Neves, tradutor, profesor, investigador e autor portugués, que fai da lingua non só un campo de estudo, senón tamén unha forma de achegamento entre povos. É docente na Facultade de Ciencias Sociais e Humanas da Universidade Nova de Lisboa, investigador no ámbito das linguas, das literaturas e das culturas, e autor de máis de 15 obras dedicadas ao estudo e á divulgación do portugués. A súa voz chega tamén á radio, á televisión e á comunicación pública, levando o idioma ao espazo común da cidadanía con naturalidade e entusiasmo. Mais hai na súa traxectoria algo que merece ser subliñado dun modo especial: a capacidade de unir o rigor do estudoso coa claridade de quen sabe comunicar. Marco Neves non escribe só para especialistas, escribe tamén para todas aquelas persoas que senten na lingua unha forma de pertenza e de memoria. Na súa obra hai coñecemento, sen dúbida, pero tamén hai xenerosidade, a vontade de levar o saber máis alá dos círculos da erudición. Nun tempo no que tantas veces as fronteiras se entenden como muros que separan, a obra de Marco Neves ábrese ante nós como un camiño privilexiado, cara á proximidade, o recoñecemento mutuo e a memoria compartida que viven as palabras. Palabras que son en sí mesmas un couto mixto, un espazo onde non hai aduanas, onde os significados viaxan libres e onde as identidades se abrazan sen pedir permiso. Ensínanos que o galego e o portugués son, na súa esencia, unha mesma música interpretada con matices distintos, pero cun mesmo corazón. En esa forma de mirar a lingua hai tamén unha forma de entender o mundo, non desde a distancia nin o descoñecemento, senón desde o encontro e a vontade de comprender. E iso ten unha resonancia moi especial neste lugar, porque o couto mixto foi máis cunha excepción da raia ou unha curiosidade do pasado. Foi tamén unha expresión viva de liberdade, de convivencia e de entendemento. Unha mostra de que ás veces os espazos máis pequenos gardan as leccións máis fondas. Neste acto, ao nomear a Marco Neves como xuíz honorario do couto mixto, queremos recoñecer nel non só o estudoso ou o escritor, senón tamén o home que soubo tender pontes. Non só o especialista, senón o divulgador que abre portas. Non só o autor de libros, senón tamén a persoa que nos convida a redescubrir a riqueza da nosa veciñanza lingüística e cultural. Este nomeamento é máis que otorgarlle un título. Supón recoñecer unha maneira de entender a cultura e a palabra, desde o respecto, desde a curiosidade e desde a vontade sincera de aproximar aquilo que outros ás veces presentan como distante. E tamén dicirlle que a súa voz atopa eco aquí,
e que o seu nome pasa a formar parte da dignidade desta terra. Hoxe, neste lugar onde a historia aínda fala e onde a memoria permanece viva, distinguimos a quen soubo entender e expresar desde a reflexión e desde a palabra a bella relación entre Galiza e Portugal, a quen soubo ver nela non unha fronteira, senón unha proximidade viva feita de lingua e de cultura. E ao facelo, abrazamos tamén o espírito do propio Couto Misto. Profesor Marco Neves, é para nos unha honra telo hoxe aquí e incorporalo desde este momento á memoria simbólica desta República esquecida. Reciba a nosa gratitude, o noso afecto e a nosa máis fonda consideración. Sexa moi benvido Couto Misto, señor xuíz honorario. O título honorífico de xuíz honorario foi entregado por don Valentín García Gómez, secretario xeral da Lingua da Xunta de Galicia, e a insignia da asociación por don Cesario González Veloso, home de acordo de Santiago de Rubiás. Muito obrigado, muitas graças. Eu gostava de começar por cumprimentar todas as autoridades que aqui estão, também todas as pessoas, a Associação dos Amigos e das Amigas do Couto Misto e todos os juízes e juízas honorários que aqui estão, novos e antigos. E deixem-me então dizer aqui algumas palavras de agradecimento por vários motivos. Primeiro, porque estou num território, eu nasci em Peniche, bastante a sul, ali no centro do país, vivo em Lisboa, mas confesso que me sinto em casa aqui. Sinto-me em casa aqui no Couto Misto e na Galiza, por vários motivos. Eu trouxe, quando soube desta distinção, que muito agradeço, disse à minha família que tínhamos de vir todos, e viemos, a minha mulher, os meus filhos que estão ali, os meus pais também vieram. Foram, aliás, os meus pais que me trouxeram pela primeira vez à Galiza, há muito tempo, quando eu tinha aproximadamente, penso que uns 9, 10 anos, mas não podíamos atravessar a fronteira porque não tínhamos os documentos necessários para atravessar a fronteira nesse momento. Era preciso termos um documento de identificação que eu não tinha naquele momento, naquelas férias, mas eu queria muito passar a fronteira e vir a este lado, e então os meus pais pediram aos guardas civis se podíamos só dar uns passos até para ter uma fotografia minha com a dizer Galícia neste caso, e temos essa fotografia guardada da primeira vez que vim à Galiza. Mas a verdade é que hoje, felizmente, não é preciso, não é muito difícil passar. Sei que aqui nesta zona provavelmente nunca foi assim tão difícil quanto isso, passar de um lado e do outro, e por isso é para mim um grande prazer e uma grande honra estar aqui a mostrar como, felizmente, essa fronteira, que durante algum tempo esteve mais fechada do que deveria, sempre foi mais do que uma barreira, como já aqui foi dito, sempre foi um território diferente, um território de aproximação, um território onde as pessoas viviam em conjunto, de um lado e do outro, sem essas barreiras que nós por vezes imaginamos quando vivemos longe da raia. Também devo dizer que, no que toca à língua em particular, esta fronteira, eu às vezes digo a brincar em várias sessões, ou aulas, ou conferências, que esta é provavelmente das fronteiras políticas mais antigas do mundo. E, no entanto, linguisticamente, nunca foi uma verdadeira fronteira. Sempre houve continuidade. Não é uma questão de unidade ou falta de unidade, é uma questão de continuidade. As pessoas, quando nós ouvimos uma pessoa, um português encostado aqui à fronteira a falar, e quando ouvimos um galego encostado à fronteira a falar, sentimos que há uma grande continuidade. E isso penso que é o mais importante, que para lá desta fronteira nós podemos continuar a conversar, e continuamos a conversar ao longo dos séculos, e vamos continuar a conversar, e tudo o que esta associação tem feito tem levado a que esta conversa se estenda para sul em Portugal, porque muitas vezes nós mais para sul tínhamos mais dificuldade em perceber esta continuidade, e isso tem sido feito. E posso-vos dizer que ainda ontem estava numa sessão em Oeiras, muito perto de Lisboa, falei do Couto Misto, porque disse-lhes que vinha cá, e muitas pessoas já reconheciam, sabiam o que era o Couto Misto, e sabiam que havia esta continuidade. Portanto, este trabalho está a ter frutos, o trabalho de muitas pessoas, e desta associação em particular, e de muitas pessoas que falam do galego. Eu gostava de lembrar aqui em particular, eu vim cá há 2 anos para receber esta mesma distinção, não em meu nome, mas em nome de Fernando Venâncio, linguista que morreu no ano passado, e que foi também um dos grandes divulgadores, o grande divulgador da continuidade entre o galego e o português, e da história
partilhada, a história compartida entre o galego e o português. Esta história, a história da nossa língua não pode ser contada, e digo isto em Portugal e não só, sem falar do galego. É um erro tremendo contar a história do português sem falar do galego, independentemente da nossa perspectiva e das discussões linguísticas que possa haver. Posso-vos dizer ainda que ainda também há uns 2 meses aproximadamente estive no Brasil para conversar sobre a língua portuguesa. Tive várias sessões em Brasília, no Rio de Janeiro, e não houve uma única sessão onde não me fizessem perguntas sobre o galego, sobre a relação entre o galego e o português. Portanto, e que acabou por ser um dos temas mais discutidos nessas sessões. Portanto, a presença do galego está cada vez mais visível como é que eu dizer, na forma como os portugueses veem, e os brasileiros e os outros falantes de português veem a história da sua língua. Eu diria que houve durante muitas décadas, por motivos, por vezes, da própria narrativa que era passada nas escolas, em vários países, não só em Portugal, uma certa indiferença em Portugal para as questões históricas e para a Galiza. Mas essa indiferença é muito superficial e basta falar um pouco da Galiza e basta raspar um pouco e a nossa memória, parece que uma memória muito antiga, vem ao de cima e nós começamos a falar e a reconhecer e a querer vir à Galiza e a querer conhecer mais a Galiza. E isso eu vejo constantemente em conversas com portugueses de todas as regiões do país. Há quase que para usar uma palavra importante, como sabem, há quase uma saudade de falar da Galiza em Portugal, que nós felizmente podemos resolver e felizmente podemos vir cá e matar essa saudade, ou se calhar até alimentar essa saudade, porque na verdade isto é uma saudade que deve ser alimentada. Gostava muito de vos dizer que de facto me sinto em casa, de fazer aqui não só um agradecimento, mas também uma promessa. Agora, como juiz honorário do Couto Misto, vou continuar a falar ainda mais do Couto Misto e vou tentar explicar esta realidade, uma realidade histórica que demonstra essa continuidade e demonstra como a fronteira não é uma barreira. Vou continuar a falar e gostava de terminar estas palavras dizendo obrigado, graças, e dizendo, se não se importarem, viva Portugal, viva a Galiza e viva o Couto Misto. Ten a palabra agora don José Antonio Feijóo Alonso, alcalde de Baltar. Bueno, pois moi bons días a todos e a todas, agradecer a vosa presenza. Permítome saudar en primeiro lugar os que debían ser hoxe as máximas autoridades deste territorio. Sin aquel injusto e abusivo tratado de alado 1864, penso que foi, donde acabaron cos privilegios dun pueblo, os nosos homes de acordo serían as autoridades máximas. E entonces Cesario, Sergio, perfecto, a verdade é que representades moito para este territorio. O meu saúdo e agradecemento tamén para as demais autoridades que hoxe nos honran ca súa importante presenza. Miguel Santalices, presidente do Parlamento, fiscal general, noso presidente da Diputación, secretario de Política Lingüística, que xe un home máis do Couto Misto, a verdade que sempre comparte con nós casi todo. Eu diría que incluso María do Ceo e Armando, que nos ponga nota musical e que nos animan cada vez que nos xuntamos aquí. Parabéns aos homenaxeados. Aí tamén quero que me permitades o agradecemento e o orgullo de que sexan as mulleres rurales do Concello de Baltar as que admiro e agradezo profundamente a súa labor. Pero hai outros homenaxeados con unhos méritos moi importantes que xa hai que se reflexar. Non sei se por ese orden ou por outro, pero non cabe duda a importancia da Asociación de Amigos do Couto Misto, impulsores de todo o que estamos a facer aquí. Eu podría decir moitos nomes, pero podémonos quedar co presidente honorífico, don Luís García Mañá, que eu creo que representa todo o bo que se está a facer aquí. Non quero alargarme porque quedan intervencións máis importantes ca deste humilde persoa que vos está a falar, pero quero permitirme unha reivindicación. É importante do que estamos a facer,
Estamos pondo o noso grauciño para recordar todo o que isto foi, pero non chega. Teremos que facer un pouco máis entre todos. Non vale para nada os acordos se non se cumplen. Amigo presidente do Parlamento, da Xunta, os acordos son para cumprir, digo eu. Que pasa co acordo do noso goberno central, Parlamento de España, o Parlamento de Galicia, que acordaron por en valor o que foi o couto misto? Recoñezo que algunha pinceladiña por aí se hai, algunha intervención da Diputación, algunha intervención da Xunta, non sei, seguramente algo tamén do Goberno Central, que me disculpe que agora non recordo, pero cada un dos organismos terá que implicarse a fazer algo máis. Nos, os alcaldes do territorio, temos que loitar por mellorar a situación dos nosos veciños. Aquí hai potencial para facelo. Eu, como amigo de Calvos de Randín, que compartimos todas estas ideas, queremos que isto de un pulo e millore. Non pode ser que esa frase de Luis García Mañá no seu libro que aquí se mencionou, o couto misto, diga o couto misto non é utopía, pero sí é unha república esquecida. Non podemos permitir que sea unha república esquecida. Non quero alargarme máis, non quero abusar da vosa paciencia. Penso que deixei sin a saudar a senadores, parlamentarios, alcaldes, vós, ciudadanos do couto misto, que sin vos nada tería sentido, e eu quero simplemente acabar dicindo que as frases do noso amigo e admirado Luis García Mañá de que é unha república esquecida, non podemos permitírnoslo. Contamos con vos, autoridades, institucións e xente para poder recuperalo. A todos cantos a cada ano nos congregamos aquí ao redor desa República Libertaria que é un himno que escribeu Armando González e que canta María do Ceo e que os escoitaremos dentro dun momento e que nos infunde moitísima enerxía para seguir adiante. Todos os cantos coñecemos o couto misto dende que Luis García Mañá nos empezaba a contar daquela realidade que non sabíamos ben se fora real, se era algo que pertencía a utopía, a fabulación colectiva, e empezamos a poñerlle corpo, empezou a escribir ese libro, o couto misto, unha república esquecida, e a partir de aí mirade todo o canto construímos. Eu podo vos decir que, como sabedes, como xeixo aquí, considérome na casa, neste lugar onde levamos tantos anos vindo. E dicir tamén, dicía agora José Antonio, que as entidades públicas tíamos que facer moito máis, é certo, sempre se pode facer moito máis, pero tamén vos vou dicir unha cousa, tanto José Antonio como Aquilino, como alcaldes, teñen que pedir e reivindicar máis o couto misto, cada vez está máis bonito. Eu dicíalle a Carme Iró, unha mista ilustre que descubrín non hai moito, que a verdade é que non é imposible falar con ela 5 minutos e que che diga que é do couto misto, porque é así, a nosa fiscala superior. Cada vez que veño ao couto misto, normalmente unha vez ao ano, vexo máis casas arranxadas, máis tellados novos, máis previsión de futuro. Somos que han de construir un relato como lugar singular, como territorio de interés especial, cultural. Seguro que o couto misto rexorde, e seguro que o couto misto, non sei se outra vez como república, como decía Xurxo Lobato, pero ao mellor ten que ser ese exemplo da hibridación das culturas, do que somos, de que podemos decidirnos como mistos sen problema ningún, como mistos, como povos promiscuos, e ao final respondemos moito á galega e a quen lle importa e que máis dá. Se a unión das culturas, a unión dos idiomas, a unión da nosa proxección pode levarnos a construir un relato fabuloso sobre isto que nos vai dar proxección non só en Galicia, senón en toda España e a nivel internacional. Temos que seguir traballando por iso, temos que ser quen de lograr facelo. Esa república de pedra e auga que tamén di o himno de María do Ceo e de escoitar dentro dun momento é todo un exemplo de que a colaboración entre todos, a irmandade entre todos, galegos, portugueses, e quen aquí veña, pois é importante para seguir vivindo, para seguir considerándonos e elevando a nosa cultura, a nosa lingua, á condición de sublime. Ten a palabra agora don Aquilino Valencia, alcalde de Calvos de Randín. É unha maravilla ser do último, porque xa está todo falado e dito, xa hai 20 compromisos que adquirido, xa hai 20 reivindicacións e peticións e demais. Pero, bueno, voume permitir dar a benvida, en primeiro lugar, aos homenaxeados hoxe, a todos os veciños e veciñas e as autoridades presentes
Entre elas, pois, destacamos algunhas novas por primeira vez durante 20 anos que levamos aquí, eu e o compañeiro do altar. É a primeira vez que temos a honra de ter o presidente do noso Parlamento, a primeira vez que temos a honra de ter o presidente da Diputación, unha entidade tan singular e tan valiosa para todos estes concellos pequenos. E tamén recalco o que acaba de decir Valentín, un máis xa de nós aquí, de que temos que demandar máis. Collolle a palabra. Demandaremos máis, pero tamén é verdade que, sobre todo nesas institucións que son as máis cercanas, como acabo de comentar agora, como pode ser a Diputación e demais, sí que demandamos a veces, señor director, pero outra cousa é que nos escoiten. Eu podo decir que me escoitaron máis nesa institución nos últimos 4 anos que nos outros 16 anteriores. Polo tanto, o meu agradecemento hoxe ao seu representante, ao presidente. Gracias, presidente, por haberme escoitado, e non só escoitado, senón comprometido de que Calvos de Randín sería un concello máis. Non pedimos aquí monumentos estratégicos nin outra cousa. Calvos de Randín, a través do seu alcalde, sempre pediu ser un máis, un concello máis, como os demais. E iso é o que esperamos de hoxe en diante de todas as institucións. Gracias, señor presidente do Parlamento, por estar. Gracias, señor presidente da Diputación. E les digo que estes veciños e o seu alcalde son agradecidos. Ainda digo máis, moi agradecidos. Por lo tanto, a quen lle fai algo por Calvos de Randín, estes veciños serán agradecidos. Ten a palabra agora, non sei se a palabra ou dereito a réplica, Luís Menor Pérez, presidente da Diputación Provincial. Moi bo día a todos e a todas e a verdade é que moitísimas gracias. Moitísimas gracias, en primeiro lugar, por permitirme estar aquí. Efectivamente, eu xa quixen vir hai un par de anos, pero por diversas circunstancias non o puden facer e a verdade é que me daba moitísima rabia non poder cumplir cunha invitación que se me fixo desde o primeiro momento que prácticamente fun presidente e que eu tiña claro que tiña que estar aquí. Así que primeiro, quero comenzar expresando o meu agradecemento á Asociación de Amigos e Amigas do Couto Mixto, en primeiro lugar, por manter viva esta celebración e por facer da memoria un compromiso co futuro. Aquí se falou de pasado, aquí se fala incluso dun pasado esquecido, pero eu creo que vimos a falar e a reivindicar ese pasado, pero sobre todo vimos a traballar e a cumplir no presente e vimos a traballar por ese futuro que todos queremos, un futuro máis próspero, evidentemente, para todas as persoas que vivimos aquí, que viven aquí e que vivimos na nosa provincia e no noso país. Gracias aos meus compañeiros, os alcaldes de Calvos, moitísimas gracias a Aquilino, e de Baltar, moitísimas gracias a José Antonio. Digo compañeiros porque eu, como sabedes, tamén son alcalde e ante todo, recoñezo a súa labor, recoñezo a súa capacidade de petición, cousa que non me chama a atención, porque un alcalde, se non é capaz de reivindicar, se non é capaz de pedir, se non é capaz de intentar mellorar o seu territorio, non está cumplindo a súa labor. E aquí hai dous grandes alcaldes e, por tanto, dous grandes reivindicadores. Pero, sobre todo, gracias aos veciños e as veciñas deste territorio, porque sodes os verdadeiros guardiáns deste fermoso legado. É, para min, moi importante participar neste acto que, a verdade é que o cargo de presidente permite moitas cousas e permite ter unha visión global da provincia. Unha visión global da provincia, incluso unha visión que é fantástica e poliédrica. Eu onte mesmo estaba reivindicando as bondades da nosa provincia a 1200 km daqui, en Castellón, falando diante de toda España, falando de termalismo, falando da auga, falando de innovación en servicios sociais. E seguramente hoxe estamos reivindicando algo tremendamente distinto, pero algo tamén tremendamente singular, como é esta república esquecida a que todos temos que facer para que non se esqueza, senón que todos temos que traballar para reivindicar esa tamén singularidade histórica, cultural, territorial. Así que é un inmenso orgullo que se podia falar
de presente, que se podía falar de alternativas, pero tamén que podíamos falar de pasado, que podíamos falar de historia e que podíamos falar desa singularidade que tamén é un motor máis, unha maneira de enriquecernos máis como provincia. Evidentemente, aquí hoxe estamos a recoñecer a novos xuíces e xuízas honorarios, neste caso xuíces e xuízas honorarios, por o compromiso coa súa memoria e promoción. Creo que non hai un título máis bonito, efectivamente, e creo que non hai un compromiso máis forte que reivindicar este fermoso pasado e reivindicar este presente e este futuro. Efectivamente, o Couto Mixto non só foi unha curiosidade da historia, é unha das expresións máis singulares do patrimonio da provincia de Ourense e de Galicia. E, lóxicamente, cando se fala desto, cando isto comeza a ter moitísima xente que o promociona, cando se fai cada día máis forte, cando esta igrexa se enche cada vez con máis persoas, cando máis institucións vimos aquí, isto temos que agradecer os que empezaron con isto, os que levades tempo traballando con isto. E singularmente a quen yo agradecemos durante toda esta xornada a Luís García Mañá. Eu creo que é de pura xusticia recoñecer ese traballo inicial, ese traballo de continuidade que hoxe está chegando a froitos moi importantes e que auguran un futuro todavía moito mellor. Así que, nun tempo no que as fronteiras adoitan estenderse como liñas de separación, sobre todo a nivel internacional, este territorio demostrou históricamente que poden ser espazos de encontro, de convivencia, de entendemento entre povos, no ámbito social, pero tamén no ámbito cultural. Aquí construíuse durante séculos unha identidade propia baseada no respeto, baseada na liberdade e na capacidade das persoas para organizar a súa vida en comunidade. Este legado trascende o pasado, non pode esquecerse. Falamos de valores que hoxe siguen plenamente vixentes. Eu diría que necesitamos que sigan plenamente vixentes. O diálogo nun mundo polarizado e de enfrentamentos, a cooperación nese mundo polarizado de enfrentamentos, a convivencia e o respeto á diversidade son valores que, desde logo, dignifican o Couto Mixto, nos dignifican como povo e que teñen que ser enarbolados frente a unha situación a que a veces se desconoce. Na Deputación de Ourense temos a responsabilidade de protexer este patrimonio. Queridos alcaldes, por suposto que tendes que reivindicar, pero como compañeiro voso, como alcalde, sei ben que teño que cumplir. E, por lo tanto, de aquí o compromiso da Diputación en facer máis grande este territorio, en estar á altura da historia do mesmo. Téndelo diante de todos. Porque preservar o Couto Mixto non significa só conservar a súa memoria, significa tamén dar a coñecer a súa historia, apoiar a investigación, fortalecer a súa proxección cultural e convertelo nun elemento de orgullo colectivo e tamén nun recurso moi importante de desenvolvemento para este territorio da Raya. Os povos que coñecen e valoran a súa historia son tamén os que mellor preparan o seu futuro. E o Couto Mixto presenta unha oportunidade extraordinaria para seguir reforzando a identidade da nosa provincia, poñendo en valor un patrimonio que nos distingue e que merece ser recoñecido moito máis alá das nosas fronteiras. Quero felicitar sinceramente as persoas e entidades que hoxe recibistes o nomeamento como xuízas e xuíces honorarios, porque cada unha de vós, desde ámbitos diferentes, como aquí se dixo, contribuídes a manter vivo este legado, a preservar a súa memoria, adquirides o compromiso de difundilo e a cultura tamén de fortalecelo, a nosa cultura e a nosa lingua, e sobre todo con iso obxectivo de futuro, dinamizar este noso rural que non pode esmorecer. Co vosso traballo, facedes que o Couto Mixto continúe sendo un patrimonio vivo, non esquecido, e non só esa páxina da historia. Remato reiterando o compromiso público da Deputación de Ourense con este territorio singular e, sobre todo, excepcional. Seguiremos colaborando con todas as institucións,
cas asociacións e que as persoas que traballan para que o Couto Mixto continúe ocupando un lugar que merece na nosa historia, na nosa cultura e na nosa identidade colectiva. Porque conservar o patrimonio non é mirar solamente cara atrás con nostalgia. Conservar o patrimonio é construir o futuro sobre as raíces que nos fan únicos. Un dos momentos máis emotivos da xornada chegou coa entrega dunha distinción do Parlamento de Galicia ao Couto Mixto da man do seu presidente don Miguel Santalices Vieira, que foi recollida por don Luís García Mañá, presidente honorífico da asociación, e por don Xosé González Martínez xunto cos homes de acordo, representantes por dereito propio deste territorio histórico. Bueno, bons días. Estaballe comentando que e isto tamén lle ven ben a todos vostedes. Hai que ter cuidado con este calor, porque este calor provoca que sudemos e ao sudar a tendencia é que de noite quitemos roupa, quitemos tal e depois veñen as consecuencias. Veñen as afonías e veñen os problemas pulmonares e entón, bueno, é mellor leválo con paciencia, pero non quitar moita roupa e escapar dos sitios onde se sude. Bueno, eu saúdo ao presidente da Diputación, a fiscal xefe, que é un veciña de aquí, deste concello, como ela xa dixo, o secretario xeral da Lingua, o alcalde do concello de Calvos de Randín, o de Baltar, o presidente e membro da asociación do Couto Mixto, senadora, exdiputados, todos os que hoxe aquí recibiron premios, xuíces honorarios. Bueno, traía aquí un discurso un pouco longo, pero vou no resumir, porque xa houve moitas intervencións. E entonces o primeiro que teño que dicir é que teño que lles pedir perdón, porque eu sendo de onde son, que non estuvera nunca no Couto Mixto é imperdonable. E eu xe pido perdón públicamente. Pido perdón públicamente. Bueno, o sitio máis cerca que cheguei, contei no outro día en Muiños, foi a Guntumil, un pueblo que está xa, pertenece ao concello de Muiños, e foi cando eu estaba exercendo aquí, o pouco tempo que exercín aquí a medicina, e daquelas era no ano 79, pois unha señora de Guntumil puxose de parto e o marido traballaba na estiba en Lisboa. E eu viñen desde Bande, claro, e ao chegar ali, pois xa estaba a señora sentada na cama, o neno no chao, nunha almohada, e o cordón umbilical ainda sin cortar, e o mellor foi a frase da nai: non puden aguantar máis. E eu lle dixen, eu tiña que haber vido antes, pero a cousa foi así. Entonces, insisto, tiña que haber estado eu aquí no Couto Mixto moito antes, pero sei do Couto Mixto, leín moito do Couto Mixto, tanto de García Mañá como de, ainda que en outro concepto, pero ten moito que ver con este, como Méndez Ferrín no seu libro Arrayanos, que nós somos arrayanos, non nos podemos esquecer deso, pois teño estudiado moito as peculiaridades, o que aquí aconteceu, o exemplo de democracia, coa figura do home do acordo, todo eso o teño moi estudiado. É dicir que me sento moi orgulloso de todo eso. Tamén podo contar que non fai pouco, nunha presentación dun libro en Vigo, un escritor, José González Méndez, presentou un libro no que manifestaba o seu desencanto de como estaba España. O libro titúlase Ex Español, como quen, e debaixo puña: la democracia española está en la UCI. E eu, como me pediron que dar unha opinión, dixenlle, home, tanto como na UCI non, podemos decir cuidados intermedios.
unha cousa sin profundizar tanto. Pero díxome que el lle gustaría estar nun sitio onde pudera estar e gozar da máxima liberdade. E entón eu ali, claro, en Vigo non é moi conocido, dixe, hai un sitio para ti, no Couto Misto. E ali generouse unha inquietud de saber o que era o Couto Misto, e ali o que era a presentación do libro deste home derivou todo no que é a explicación que eu tuve que dar do Couto Misto, un lugar extraordinario. Por lo tanto, digo que non habeu estado aquí nunca, si que podo decir que presumo e que me sinto orgulloso de ser do Couto Misto. Me alegra moito que reciben hoxe tamén estes galardóns. A Xurxo Lobato lle agradezco porque tería que dicilo nunha frase. Por saber aconsellarme na responsabilidade que teño. El me deu un día un consello, e eu ese consello asumino, leveino á práctica e yo agradezco, porque ademais aconsellar ben, e iso te animo a que o sigas facendo, é un acto de xenerosidade. Por iso che dou as gracias. Sabes ben ao que me refiro, perfectamente. Tamén lle quero agradecer as que hoxe reciben o premio, as mulleres de Baltar, podemos decir, as mulleres que reciben o premio por a potenciación e por a preocupación do mundo rural. Vostedes son un exemplo, e é a mellor guía de que o rural ten vida e o rural o que temos é que tratar de... Non é fácil, non é fácil. Cada vez que falamos de apoiar o rural, falámoslo así moi cheo, pero cando temos que baixar a práctica do que realmente como se debe de apoiar o rural é onde nos atopamos con moitísimos problemas. Pero hai que facer un esforzo. En Galicia, o rural é a clave. Galicia, o rural é clave, como foi no seu día a emigración. Por lo tanto, nós neso temos que seguir facendo todos os esforzos. O profesor Franco Neves, pola súa contribución e o coñecemento, agradoume moito esa fluidez de intercambio galego-portugués. En Galicia, no Parlamento, aprobamos unha lei que iba na línea que vostede explicou agora aquí. Conoce a ben Valentín, que chamase a lei Paz Andrade. Valentín Paz Andrade, non por ir, senón porque Paz Andrade foi un home que apostou claramente por o intercambio do galego e do portugués. É a lei da lusofonía. Aproveitar o que se coñece do portugués e aproveitar o que se conozca do español. E con iso chegamos a moita xente. O Instituto Cervantes empeza a estar preocupado. Dixo un día públicamente o director do Instituto Cervantes. Dice, galego, portugués, coa comprensibilidade que teñen co castelán, están amenazando seriamente o inglés. Non son palabras miñas, son palabras do director do Cervantes. Por lo tanto, eu lle agradezo moito que siga potenciando este intercambio cultural, sobre todo a nivel de lingua. E, por último, eu vou a presentar a miña candidatura para o home do acordo. Sí, e a vou a facer aquí. Vou a facer aquí. E lle vou dicir por o qué. A min tocoume unha das cousas máis difíciles desde que estou no Parlamento, que é poder acadar un acordo cando o Parlamento aprobou por unanimidade a lei do Panteón. Que había que facer co Panteón de galegos e galegas ilustres para conservalo, para facer unha normativa para demais. A lei aprobouse por unanimidade, pero unha vez que todos os grupos a aprobaron por unanimidade, había que constituir unha fundación para darlle cabida e que iso todo tuvera o seu peso. E iso encargaronmo a min. E encargarmo a min significa que había que falar coa Iglesia, porque era patrimonio da Iglesia. Falar co Concello, falar ca Xunta, recoller o sentir do Parlamento coas múltiples opcións políticas que hai ali. Tardamos moito,
Eu paseime días enteiros que iba do Obradoiro, na plaza do Obradoiro, salía do Ayuntamiento e iba ao Obispado. Salía do Obispado e iba a ver os da Universidade porque había que texer en todo eso un acordo. E o acordo, ao final, témolo. Eu estou dicindo a broma que presento a miña candidatura, non. Estou pondo en valor o dos homes do acordo, porque sei o difícil que é chegar a acordos. Imagínome o que lle tocaría a vostedes. Sei o que me tocou a min. Desde logo, un asunto moi difícil e que ainda siga prevalecendo nesta, digamos, neste espacio, que siga prevalecendo por encima de todo, que o importante e un dos valores fundamentales é o acordo, fai o couto mixto moi grande. Por eso, xe, desde aquí, desexolle longa vida ao couto mixto e viva o couto mixto. Tras depositaren na Arca da Memoria os documentos xerados ao longo do ano, os homes de acordo pecharon o arcón con cada a súa chave para que permaneza pechado ata a celebración do vindeiro ano. Os restos que trago umas mesinhas para o coração, feitas das ervinhas que apanhei no chão. Sou filha das ervas, nelas me criei, comendo as azedas todas que encontrei, atrás das formigas, anaco de terra inteira, sementada de esperanza, longas metraxes de verbas, pentagrama azul e branca, parentes na cobiza, entelequia libertaria, de Portugal a Galiza, de Galicia a Lusitania. Vamos. Patria do son e das sombras, a pátria matriarca, de oliveira nas pombas, fronteiras de pedra e auga, por cetro unha arca velha, por céu e trono corisco, o povo é quen máis ordena dentro de ti. Coa interpretación do himno do couto mixto na voz de María do Ceo e con letra de Armando González, rematouse unha xornada marcada pola palabra, a música e a tradición, pero sobre todo pola convivencia e polo encontro arredor dun territorio que, apoiado na forza da historia, traballa desde o presente para construir a necesaria proxección de futuro.